A salvarse, que en este momento porrise prácticamente, en fin, o seu libro albedrío, ¿no? As decisións que se toman neste país, pois está, pois en fin, esa onda de desafiuzamentos salvaxes que se está a producir en todo o Estado español, tamén na Galiza, ¿no? Esa banca que hai que chamarlle claramente o que é banca asesina, asesina, sin alma, non sin corazón, e que xa digo, fai o que lle peta, porque quen ten obriga de metela en cintura, antes o Partido Socialista no goberno, agora o Partido Popular, non o fixo nin o fai. Hoxe mesmo acaba de suicidarse outra persoa en Bilbao, non? En fin, suicidarse o ver como literalmente abotaban da súa casa. Entón isto ten un calificativo, asesinato. Porque non hai outro, non? E eu quero recordar, porque haberá que recordalo, non? Eu teño aquí, non? Efectivamente unha referencia de prensa, non? A unha iniciativa do Bloque Nacionalista Galego. Esta é unha, non sei se é a única, porque está atopei na hoxe. Pero unha iniciativa, un debate no Congreso 15 de xuño do ano 2011. Hai máis de un ano. Máis de un ano. Esa iniciativa pedindo a dación en pago e as modificacións na lei hipotecaria para non permitir estos desafiuzamentos salvaxes contou co voto contrario de Partido Popular e Partido Socialista. E convén recordar tamén estas cousas, non? Porque efectivamente, cando se difunde esa idea de que todos estamos no mesmo, bueno, unhos estamos nunha cousa e outros están noutra.